Ola, alumnado de primeiro da ESO, imos ver a terceira das destrezas que ten que saber toda persoa que cursa primeiro da ESO. En concreto, estamos falando de como calcular o mínimo común múltiplo e o máximo común divisor de varios números. Para iso, o primeiro que temos que facer é factorizar eses números. En concreto, eu vou calcular o mínimo común múltiplo e o máximo común divisor destes tres números. Para iso, o primeiro que fago é factorizar os números. Fagolle unha liña vertical ao lado de cada un deles e teño que factorizalos. Acordádevos. Primeiro, vou ir comezando cos números primos, empezando polos números primos máis baixos. O primeiro deles, o 2. Vexo se é divisible por 2, e sí que é, porque é par. Así que divido entre 2. A división de 18 entre 2 podedes facela dividindo 180 entre 2, que evidentemente xa vedes que vai dar 90, vale? 9 por 2, 18, 0, así. Podedes facela así ou simplemente xa facela de cabeza, porque a metade de 180, pois é 90. Porque a mitad de 18 é 9. Bueno, ben. Volvemos a dividir entre 2, porque é par. A metade de 90 é 45. Agora teño que ver se é múltiplo de 2, xa non é, porque non é par. Entón teño que ver se é múltiplo de 3. Neste caso sumo as cifras, 5 e 4, 9. E 9 é múltiplo de 3. Por lo tanto, podo dividilo entre 3. E canto dá 45 entre 3? Podedes facer a división ou simplemente pensar que número multiplicado por 3 dá 45. Bueno, se queredes facer a división, pois vedes así, 45 entre 3. 1 por 3, 3, o 4, 1, 5. E canto 3 por 5, 15. 5 por 3, 15, o 15, 0. Ben, entón, así sabedes que 45 entre 3 dá 15. 15 dividímolo entre 3 tamén, porque 5 e 1 son 6, que é múltiplo de 3, e dá 5. E rematei a factorización do 180. Escribo debaixo 180 como 2 ao cuadrado por 3 ao cuadrado e por 5. Ahora imos co 168, imos facendo o mesmo. Divido entre 2. 168, a metade de 16 é 8, e a metade de 8 é 4, por lo tanto isto é 84. Divido entre 2, 42. Divido entre 2, 21. Isto dá entre 3 e entre 7. 7 por 3, 21, de acordo? Por lo tanto, factorizo, bueno, aquí xa teño a primeira factorización, é o 180, factorizo o 168 como 2 elevado a 3 por 3 e por 7. Vale. E agora vou factorizar o 108. Tamén é par, tamén o podo dividir entre 2. A mitade de 108 será 54, que o divido entre 2. A mitade de 54, como a fago? Bueno, podo facer a división. Tamén podo pensar que a mitade de 50 é 25 e a mitade de 4 é 2. Por lo tanto, a mitade de 54 será 25 máis 2, 27. Vale, e agora isto xa non é divisible por 2, pero que sí que é por 3. E 27 está na tabela do 3, é 9 por 3, non? 9, 3, 3, 3, 1. Vale, entón xa podo escribir 108 como 2 ao cuadrado por 3 ao cubo. Moi ben. Ben, entón, unha vez que teño os números factorizados, teño que calcular mínimo común múltiplo e máximo común divisor, que esta é a destreza, Óscar. Entón, sería así, mínimo común múltiplo destes tres números, 280, 268 e 208. Como a fago? Pois, para o mínimo común múltiplo, como pon aquí as instruccións, hai que coller todos os factores que aparezan e co maior dos expoñentes que aparezan. Todos os factores. Que factores hai aquí? Pois hai 2, 3, 5 e 7. De acordo? Por lo tanto, o mínimo común múltiplo será meter os factores 2, 3, 5 e 7. Co maior dos expoñentes que aparezan. O 2, cal é o maior dos expoñentes que aparecen? Aquí está 2, aquí está 3. Bueno, pois 3. 2 elevado a 3. O 3, cal é o maior dos expoñentes que ten? Aquí está o cuadrado e aquí está o cubo. Pois aquí, que aparece o cubo. O 5 solo está unha vez elevado a 1, védelo. E o 7
só está unha vez elevado a 1. Por lo tanto, este é o mínimo común múltiplo. Se quero, fago a conta, e se non, deixo así indicado. Ese é o mínimo común múltiplo. 2 por 2 por 2, por 3 por 3 por 3, por 5 e por 7. Vai ser un número bastante grande. Ben, imos agora con máximo común divisor. O máximo común divisor destes números, do 180, 168 e 108, pois será simplemente coller os factores comuns, os que aparecen ao mesmo tempo nos tres. O 2 aparece nos tres. Que máis? O 3 está aquí, aquí e aquí tamén. O 3 aparece nos tres. Hai algún outro factor común? Non, porque o 5 non está aquí e o 7 non está ali. Vale, entón, collo só os comuns, está claro? E despois teño que coller o menor dos expoñentes cos que aparecen. O 2, cal é o menor do expoñente? Aquí está elevado a 2, aquí está elevado a 3, aquí está elevado a 2, pois elevado a 2. E o 3, o menor dos expoñentes co que aparece, aquí está elevado a 2, aquí está elevado a 1, e aquí está elevado a 3, pois o elevado a 1, o menor dos expoñentes. Entón, ese é o máximo común divisor. Vale, 2 elevado a 2 por 3. Esta sí que, conta sí que se pode facer porque é moi fácil. 2 elevado a 2 son 4 e 4 por 3 son 12. Así que 12 é o máximo común divisor. O mínimo común múltiplo é unha conta moi grande que non ides a ter que facer, simplemente deixadela indicada, como esa multiplicación de 2 por 2 por 2 por 3 por 3 por 3 por 5 por 7. De acordo? Pois así rematamos o vídeo.